Bueno, pois imos continuar con este primeiro encontro de profesionais da xestión cultural despois desta pausa de aperitivo e de visita teatralizada, que a verdade que estivo genial. Hai que agradecerlle ao Concello de Boiro, que foron eles que nos suxeriron a idea, que nos ofreceron. Así que moitas grazas ao Concello, e en especial a Alberto, que sabemos que o fixeron con todo o cariño do mundo para... Debe ser que queren que volvamos outra vez aquí. Volveremos. Imos continuar con estas dúas sesións da tarde, e esta primeira que ten que ver con un dos manuais de boas prácticas que temos publicado desde a asociación. Son publicacións digitais que tedes dispoñibles na nosa web. E a primeira que fixemos é unha dedicada aos espectáculos ao vivo. A responsable, a quen lle pedimos que o fixera, a quen se ofreceu tamén a facelo, e bueno, nos pareceu que era a mellor alternativa para cometer esta labor de facer esta guía, e a verdade é que o resultado é super satisfactorio. E constame que moitos de vos tedes facendo un mal uso ecolóxico do manual, o tedes impreso en riba das mesas, moitos me tedes dito así, pero que, bueno, sí que o tedes o mellor en favoritos para poder consultalo con frecuencia, porque a verdade é que sí que é un manual de moitísima utilidade. Pois a responsable é quen teño aquí o meu carón, Patricia Hermida, licenciada en Dereito, estudiamos xuntos producción, e agora tamén coa responsabilidade de presidir outra esencia profesional, tamén socia nosa, está metida en todos os saraos. E elas pois será quen nos conte neste tempo pois un pouco as principais características tanto do manual como poder utilizalo, e tamén, bueno, pois algunhas pautas que a todos nos virá ben para, bueno, pois para non meter a gamba cando nos enfrontamos a un espectáculo ao vivo. Así que vos deixo con Patricia. Bueno, moitas gracias a todos. Bueno, benvidos todos e todas. Grazas por quedar nesta tarde despois deste programa tan impactante, maravilloso e necesario que tivemos pola mañán, con esas grandes voces con experiencia e con moito que aportar e con moito que aprender de todas elas. Simplemente engadir o que dicía Carlos, que, bueno, sí, é certo, recibín esa encarga de escribir este manual xunto con un compañeiro que se chama Ángel Dieste, que se encargou de todo o apartado de seguridade, que foi para min unha honra e un gran reto, e que, como todo artista que haxa aquí, ou escritor, ou escultor, pintor, pintora, probablemente se volvese a escribir engadiría moitísimas cousas máis. Pero é un documento que ten que permanecer vivo e é un documento que bueno, estou segura de que, a lo menos como base, sí que vai a servir para darnos orientacións a todas e a todos de como artellar un espectáculo. Precisamente, para que non sexa tan tedioso, eu vou vos a propoñer que fagamos unha pequena dinámica, vale? Non vou a soltar aquí unha clase maxistral, sino que vamos a participar todas e todos en algo bastante concreto e vamos a analizar cales son os pasos que deberíamos de seguir, vale? Entón, comezamos con as premisas básicas. Vamos a organizar un concerto de relevancia dun artista grande, dunhas artistas grandes, que se vai a celebrar no Concello da Coruña, porque informeime e non viña ningún técnico da Coruña, cidade, polo tanto, así nos podemos meter con eles e facer así un pouco de sangue, vale? E vamos a facelo desde dúas perspectivas, e como vexo dous grupos, vale, que non contaba eu con esta división tan clara, vamos a facer que vos sexades a administración pública e vos sexades un promotor privado. Vale? Ainda que estades mesturados e vexo xente da pública na privada e da privada na pública, vamos a ver como teríamos que organizar este concerto e vamos a decatarnos do diferente que é, se é a administración a que organiza o concerto ou se é un promotor privado que organiza un concerto. E, como ben dicía Carlos, a guía é moi extensa e na guía nos intentamos facer
pois unha orden cuasi cronolóxica dos pasos que hai que seguir, vamos a tratar só os aspectos máis importantes, que son as relacións contractuais que hai entre as diferentes axentes participantes, o título habilitante que nos faría falta, a documentación preceptiva a esa concesión dese título habilitante e a coordinación das actividades empresariais. Sabedes todos o que é un título habilitante? Hai alguén que non o saiba? O título habilitante é, digamos, que o permiso que nos outorga o organismo o que lle corresponde, o que ten competencia nese concello ou nese territorio para poder facer esa actividade. Vale? Eso é un título habilitante e agora veremos que hai varios tipos. Vamos a ver de que artistas vamos a facer o concerto, vale? Tanxugueiras. Vale, quería un concerto grande para que podamos traballar en algo que teña unha premisa de, digamos, dimensión e que mellor exemplo hoxe en día que elas. E onde vamos a facer? Na Praza de María Pita. Lánzovos unha pregunta. Que pensades que é o primeiro que temos que ordenar cando decidimos, olvidadevos, vamos a quedarnos aquí. As artistas son tanxugueiras e queremos facelo en Coruña, xa vos din a pista. Que é o primeiro no que temos que pensar? Que é o primeiro que temos que atopar ou que ordenar? O espazo, o recinto, vale? Que neste caso escollín isto porque encantoume esta noticia que atopei. Que é que resulta que nos medios de comunicación saliu unha declaración de alguén do goberno municipal, que non sei quen é, creo que non aparece, espero que non, ben, que asegura que hai un plan de seguridade que se vai a estrear co concerto de Luís Fonsi para 31.000 persoas. Eu molesteime en facer o cálculo máis ou menos da área, non vos lo podo ensinar que está neste ordenador, pero vades a fiarvos de min, vale? En facer o cálculo da área que quedaría aproximadamente despois de instalar pois, os elementos básicos que precisamos. E me dá, en cifras redondas, e vou a tirar moi polo alto, 8.000 metros cuadrados. Alguén sabe dicirme cal é o aforo para 8.000 metros cuadrados? 2 persoas por metro cuadrado. Eso está regulado por lei e é unha competencia autonómica, vale? Probablemente vayades a outra comunidade autónoma e o aforo está regulado de outro xeito. Por norma xeral, polo Código Técnico de Edificación, compútanse 4 persoas por metro cuadrado, pero en Galicia decidimos ser máis restrictivos e son 2 persoas por metro cuadrado. De 16.000 a 31.000, a diferencia é notabilísima. Pode unha administración pública, señores da administración pública, credes que é unha actitude irresponsable pensar, ademais, coñecedes a Praza de María Pita, vos credes que ten capacidade, en caso dunha emerxencia, para desaloxar a 31.000 personas á vez? Ten uns soportales pequenos, o sea, eu o que teño na mente pareceme unha aberración total. A administración pública pode salir con unha afirmación así. Que nos pasaría na privada se facemos unha afirmación así? Estamos mortos, non podemos baixo ningún concepto. É probable que se facemos unha declaración así, incluso nos retiren o permiso para facer o concerto. Vale? Teríamos realmente 16.000 persoas de aforo. E sempre se traballa con un marxe de seguridade. Os promotores sempre prefiren traballar con un marxe, os promotores responsables, boas prácticas, sempre prefiren traballar con un marxe por debaixo, nunca por riba. Entón, un aforo de 15.000 persoas sería algo razoable, vale? Como ben dixéchedes, o primeiro que escolleríamos é o recinto, pero aquí xa ben dado, que é esta Praza de María Pita. Entón, vamos a ver como desenvolveríamos esas relacións entre as axentes participantes, si somos a administración pública ou si somos un promotor privado. Que características principais teñen as relacións entre os concellos ou as deputacións, as administracións e os participantes? Por exemplo, que relación teríamos coas artistas, con tanxugueiras? Como materializaríamos esa contratación? Un contrato público de que tipo? Vamos a poñer que agora tanxugueiras deben andar sobre os 25 ou 30.000 euros. Un negociado sin publicidade. Vale, normalmente xustificado pola exclusividade
do artista. Que sabedes, mala práctica, que os concellos, voume para aquí para meterlles caña, vale? Que os concellos están admitindo papelitos, porque non teñen outro valor, que admiten a exclusividade dun artista para unha xente nun día en concreto. Isto é unha mala práctica, non se pode facer, non é correcto. Normalmente as exclusividades deberían de xustificarse todas mediante un poder notarial, que é o único documento que ten validez legal, ou un contrato privado firmado entre o axente e o artista ou as artistas. Vale? Pero esa práctica que se está empregando últimamente para xustificar e que se admite a todos os niveis, porque tamén o admite a Administración Autonómica, para xustificar que hai unha exclusividade cun artista por un día, realmente non é un documento válido, vale? Podería impugnarse. E como sería a contratación que xa saliu e antes, ademais, falou Carnota e falou ben, como saería o resto da contratación dos servicios? Vamos a poñernos no básico, vale? Un escenario, un equipo de sonido. Como se faría esa contratación? Como debería facerse esa contratación? Debería facerse por concurso público. Pero que pasa se o escenario vale 3.000 euros? Que pasa se o equipo vale 5.000 euros? Que se soe facer? Un menor pedindo 3 orzamentos, que sabedes que na directriz que recolle eses 3 orzamentos, en teoría non é aplicable á administración local. Non está recollido nesa directriz que sexa aplicable á administración local, é para a administración estatal. Vale? O que pasa que, como sempre, a administración recolle aquilo que lle ven ben para usalo no seu favor. Pero, ademais, saberedes que este tipo de contratos que se articulan ao final mediante contratos menores con estas 3 propostas, que a maior parte das veces todos sabemos que nós mesmos mandamos as 3 propostas, vale? Porque temos colegas aquí que dicimos, oye, faime un orzamento que supere este diñeiro, bla, bla, bla. Sabedes que non pode ser o contrato menor un contrato recorrente. É dicir, se o que estamos cubrindo son as festas de María Pita, ou un concerto que se fai habitualmente por unha data en concreto, vamos a poñerlle pois o Día das Letras Galegas, e esa actividade sempre se celebra nese concello todos os días das letras galegas. Non pode ser obxecto dun contrato menor. Ten que sair a concurso público, vale? Porque se entende que hai unha previsibilidade desa actividade e que se pode sacar a concurso porque hai unha anticipación a esa actividade e é unha práctica abusiva da que se está, se está usando demasiado e que non debería de ser tan común, vale? Porque hai instrumentos suficientes como para poder artellalo de outro xeito. Pero se queremos contratar como administración a un artista concreto porque resulta que ese día está un espectáculo que nos vai fenomenal, temos que sacar a concurso. No, pero por qué? Porque as contratacións que se fan aos artistas teñen un réxime diferente que o resto da contratación do sector público, vale? Un contrato que ten natureza privada realmente e o resto dos contratos son administrativos. Entón, por ese motivo, sí que podes facer, en base ao que explicábamos antes, esa exclusividade de que solamente ese artista cumple, que ese tamén é un informe que vexo bastante a menudo, que cumple coas características do que se busca para ese evento en concreto, vale? Porque polo tipo de música que fai ou pola súa convocatoria, eso sí que é xustificable, pero non é xustificable que se ti sempre fas as fogueiras de San Xoán, non saques a concurso público ese servicio técnico. Vale? Eso sí que non é correcto e non debería de facerse. Eso é unha mala práctica que fan habitualmente os concellos. Cal é outra mala práctica nesa contratación, por non seguir avanzando, artística, que se fai cos grupos? Como normalmente temos esa garantía de que o grupo está contratado por un concello? Con un contrato? Non. Que se fai habitualmente? A ver, sector da administración, que mandades? Para dicir, estás contratado? Un que? Un correo.
Pois mira, unha reserva de crédito, como se chama? Como? A adxudicación, unha resolución de expediente, que era onde iba eu. O sea, calqueira cousa menos un contrato, que realmente ten que existir un contrato. E canto máis pequeno é o grupo, menos información se manda. Se é un grupo, o que falábamos antes, se é un grupo de bailadoras ou bailadores, aí xa non hai nada, hai a túa palabra, ou un correo, ou un WhatsApp. Entón, realmente, calqueira relación que exista entre unha administración e un artista tamén debería de quedar artellada a través dun contrato, basicamente porque o contrato vai a recoller unha serie de condicionantes que non recolle ningún dos documentos dos que falamos antes. E xa non falo do modo de pago, sino en condicións moito máis básicas, como pode ser que o grupo teña dereito a ter un lugar onde cambiarse, ou un baño, cousiñas tontas que normalmente fai falta explicar e que hai concellos e técnicos e técnicas que tedes esa sensibilidade, pero hai outros que non. Ou ben por descoñecemento, ou ben porque non lles apetece ir o día do concerto a estar vixiando que toda a montaxe este ben, non? Entón, esa é, digamos, o principal xeito de artellar as dúas contratacións dende a administración pública, os dous tipos de contratacións, coas diferentes axentes. Aquí hai un listado, e logo esta presentación deixola para que a teñades, por si lle queredes botar un vistazo, que está todo no manual, non hai nada inventado novo. De todos os posibles axentes participantes nun concerto, dende a logística técnica, son iluminación audiovisual, estructuras, escenarios, as infraestructuras, casetas, valos, bañeiros, maquinaria de construcción para montaxe, bancadas, cadeiras, casetas, a seguranza, todos os servicios, o catering, o backline, os postos de comida e todos os materiais, vale? A comida ou a auga para os técnicos ou as técnicas, etc. Todas estas relacións artéllanse estas por eses contratos dos que falábamos, que agora vamos a botarlle un vistazo, vale? Pero a contratación artística sí que vai noutro senso. Que diferencia ten a contratación do sector público en referencia coa contratación, eu non sei se vos estou tapando, espera que me poño por aquí, co sector privado? Normalmente, o sector privado, a pesares de que non se fai, debería de ter moitísimo máis cuidado co cumprimento da lei das empresas colaboradoras, porque veremos logo máis adiante e a Administración non vos escapades de que somos cada vez que establecemos unha relación laboral ou mercantil con un terceiro responsables dunha serie de cousas que temos que ter en conta. Que pasa? Que o sector privado, como nos vai máis na pel, moitas veces temos moito máis tino neste sentido. A Administración Pública normalmente licita e logo pregunta. Vale, oye, podesme mandar, por favor, entón, isto. Cada vez sí que é certo que se pide con maior anticipación pois que presentes o seguro de responsabilidade civil ou estar ao corrente ou autorizar a que se comprobe que estás ao corrente en todas as obrigas tributarias, seguridade social e demais, pero normalmente o importante é sacar a licitación e adxudicar. Logo xa veremos se a empresa cumpre ou non. Por outro lado, que é algo tamén que se mencionou, nós, o sector privado, traballamos sempre en termos de confianza. Moitas veces preferimos traballar con un proveedor ou proveedor habitual que nos ofrece esa garantía de que todo vai a sair ben. A Administración Pública sempre busca a mellora no precio e non no servicio ou na calidade do servicio. Nós estamos máis acostumbrados a traballar en redes, esas redes que se mencionaban pola mañán, non? Probablemente, se temos que facer un proxecto grande como pode ser o de Tanxugueiras, vamos a levar a nosa empresa de seguridade para que nos faga o cálculo exacto dese aforo, ou vamos a levar a nosa empresa proveedora de son para que nos asesore canto equipo temos que montar. Os concellos non. Os concellos programan e logo contratan e o que veña, ou eso, logo salen pliegos absurdos de non sei cuántos miles vatios de sonido que ao mellor non se corresponden en absoluto co concerto que queremos facer. Pero nós traballamos sempre con garantes e con accións a priori e a Administración Pública non soe facelo. Ao mesmo tempo que nós
Non temos ningún tipo de límite na contratación nin no tema dos pagos. Normalmente, por exemplo, a empresa privada, cando se traballar coa empresa privada, e é a primeira vez, é moi normal hoxe en día que se pidan adiantos para garantizar que ese traballo se vai a facer. A administración pública primeiro se fai o traballo e cando ellos queran, cobramos. Porque hai unha lei que non se respeta en absoluto, que se supoño que xa coñeceredes, que lles obriga... Veixo moitas caras... Sí. Hai unha lei que, bueno, que obriga a administración pública a pagar nun prazo bastante razoable, eu penso, pero que non se cumpre na maior parte das veces. Isto xa o comentamos, que é moi importante sempre determinar que tipo de relación vamos a ter con esa xente, porque hai responsabilidades solidarias e subsidiarias que nun principio pensábase que solamente afectaba ao organizador privado, pero hai sentencia de abondo que condea a administración pública como responsable subsidiaria e solidaria. Entón, para eso é moi importante ter claro quen é quen dentro do mapa. Vale? Por exemplo, neste concerto de Tanxugueiras, no voso caso, quen sería o organizador? Imaginadevos que vos, administración pública, encargadeslle a eles a organización do concerto. Vos simplemente facedes a contratación artística e eles se encargan de facer o que chamamos a producción. Quen é o organizador do concerto? A administración pública. É dicir, é a última responsable de calqueira consecuencia que se derive dunha mala acción. E ademais pensade que en materia de responsabilidade civil os xuíces e as xuíces non lles tembla en absoluto o pulso. Van a polo que teña máis pasta, e é a administración pública sempre. Vale? Cando foi, por exemplo, o caso do Marisquiño, o seguro de responsabilidade civil se retraíu e foi directamente a polo Concello. Logo xa se apañarán unha vez que se resolva o caso, pero non quedou ninguén sin indemnizar a costa de que foron a polo Concello. Vale? No voso caso, se vos sodes os promotores, quenes serían os organizadores? Vos, verdade? E poderíades contratar a outras empresas que serían as contratistas, que serían as que asumirían pois cos medios humanos e técnicos parte ou incluso a totalidade. Poderíades solo ser promotores, igual que no seu caso, e contratar a unha terceira ou terceiras empresas que vos fixeran o traballo. Normalmente, cando nos exercemos como promotores e promotoras privadas, soemos ser realmente os organizadores e contratar a esas empresas, por un lado, pois, o escenario, por outro lado o son, por outro lado as casetas, por outro lado o catering, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, que recabamos todavía con máis responsabilidade que no caso de que nos chamen para facer ese traballo en concreto. Vale, logo, nada, isto simplemente está posto así para que os distingades quen é un subcontratista, que é cando hai unha empresa que depende desa primeira empresa que nos contratamos, que tamén temos responsabilidades sobre eles. Os profesionais autónomos, esa gran masa que falábamos pola mañán de xente que compoñemos esta industria cultural ou esta chamarlle industria moito, este mundo no que nos deixamos a pel, que normalmente somos os que sufrimos as consecuencias de esa ausencia de lei. Non hai moitas cousas as que non estamos obrigados, como por exemplo, se traballamos solos non estamos obrigados a ter pois ninguna PRL, ningún seguro de responsabilidade civil nestes casos para presentar, pero eso vai todo no noso detrimento, nunca vai ao noso favor. E logo que é importante distinguir o que é un proveedor do que é unha contrata. O proveedor é o que trae aquelas cousas que ao final se consumen, para que me entendades. O sea, o que nos trae un catering ou que nos trae a bebida para as barras, eso é o que se chama un proveedor. Que nos chamamos proveedores a todos, pero non é correcto. Vale? Proveedor é o que trae un ben que se vai a consumir e que non vai a volver. O escenario volve para o seu sitio. A Coca-Cola volverá unha pouca, pero debería non volver ninguna, se fose ben. Que pasa se, entón, xa vimos que a administración pública ten eses dous mecanismos para artellar as contratacións? Que pasa se somos nós os que contratamos, os promotores? Vamos a contratar a Tanxugueiras, vale? Entón, se contratamos a Tanxugueiras, o primeiro que deberíamos, e isto é algo que pode dar para unha tarde de debate, é
distinguir se temos unha relación laboral ou unha relación mercantil. Que pensades que poderíamos establecer con un grupo como Tanxugueiras, do nivel de Tanxugueiras? Unha relación mercantil. Porque que diferencia pode haber, no caso dos grupos, e vamos a centrarnos agora nos artistas, entre unha relación laboral e unha relación mercantil? Eu sempre poño o mesmo exemplo, as orquestas, que aparte é unha realidade que coñecemos perfectamente aquí e que as orquestas de verbena, non as orquestas de verbena, vale? As orquestas de verbena son o exemplo claro dunha relación laboral. Por qué? Porque se visten como di un señor ou unha señora, porque tocan o repertorio que decide un señor ou unha señora, porque tocan no sitio onde decide un señor ou unha señora a la hora que decide un señor ou unha señora, é dicir, teñen absolutamente todo pautado. Non teñen ningunha potestade de decisión sobre a súa execución artística. Por lo tanto, aí existe unha relación laboral. Hai unha serie de persoas que traballan baixo as ordes dun xefe ou dunha xefa que é o que dictamina as directrices. Vale? Isto quero deixalo claro porque hai moita confusión e falo única e exclusivamente dende o punto de vista legal. Logo poderíamos abrir outro tipo de debates, vale? De crecemento do sector, etc. Ou da falta de incentivos que temos para estas contratacións para grupos que non teñen xeito de articular un contrato mercantil. Pero sí que moitas veces pensamos que é unha relación laboral cando realmente o que hai é unha relación mercantil. Mentras un grupo poda decidir o repertorio que executa, mentras poda decidir canto tempo ten que ter de proba de son, mentras poda decidir que roupa se pon, como chega ao recinto. Aí ten vontade propia sobre o que está realizando. Por lo tanto, é unha relación mercantil a que se establece entre o contratante, no voso caso, e eles. Ademais que o grupo, canta máis dimensión teña, é máis probable que teña unha empresa propia ou unha empresa detrás que é a que se encarga de facer este tipo de contratacións, non? A relación laboral, xa fixemos un repaso, están aquí as condicións para que se dé unha relación laboral ou unha relación mercantil, xa fixemos un repaso do principal, e temos que ter especial cuidado coa contratación de menores e coa contratación de artistas internacionais, que nós, os promotores privados, xa as temos, pero vos nunca tedes esta observancia, vale? E é importante que recordemos que os artistas internacionais normalmente teñen unha tasa a que teñen que ser sometidas as contratacións dun 24%, entre un 19% e un 24%, e que os artistas menores tamén hai que facer unha serie de procedimentos para que se podan subir a un escenario. Vale? Hai que pedir un permiso a autoridade laboral, que ten que ser asinado polos pais e por el mesmo se é maior de 8 anos. Vale, polo menor mesmo. Non pode traballar máis alá das 10. Cantas veces vemos a meniños subidos no escenario máis tarde das 10? Mogollón. Bueno, pois non poderían. Independentemente, xa non entramos en que estén contratados ou non estén contratados, vale? Non falamos do traballo voluntario como pode ser o dun grupo de baile ou dunha asociación de música tradicional, pero o certo é que un menor non pode subir máis tarde das 10 da noite a un escenario. E iso moitas veces non o temos en conta. Perdón, se queredes interrumpirme, interrumpídeme, non hai problema ningún. E eu... Estás dicindo, entón, a propia televisión española, cando fai o Kids este... Eso está todo grabado. Bueno. Eu fun ao lugar, bueno, que non fui ao lugar, o sea, non estou dicindo nada guai. Eu fun ao lugar, entre 5 e 7 non se podía facer nada de probas porque gravaban os sets de grupos tradicionais que iban a participar que tiñan menores, porque logo sí que estaba emitido en horario de prime time, pero eles non estaban realmente enriba do escenario. Pero eso está todo grabado. Os kits estos todos e todos estes talent shows están todos grabados. No audiovisual sí que o teño moi claro, o de non traballar máis aladas de da noite. Non o temos tan claro no oído da música, que aí sí que moitas veces metemos a pata. E o que temos que meternos caña no sector privado, vale? O sea, os promotores, é
de asinar contratos entre nós, porque parece que solamente asinamos contratos entre artistas. Nos collemos un orzamento, asinamos, aceptado e punto. Pero aí non aparece regulado. Nin cando vou a cobrar, nin como vou a cobrar, nin a que hora entro a traballar, nin si teño descanso para comer, o que falábamos antes, non? Que moitas veces entras a traballar ás 9 da mañán e sales ás 5 da madrugada do día seguinte, porque non hai ningunhas condicións pactadas co proveedor, entre proveedor e organizador, e é fundamental que empecemos a regular as relacións mercantís con contratos que establezan un marco, que establezan unha pauta, que non o facemos. Vale. E por que vos comentaba tanto o tema das responsabilidades antes? Bueno, porque é algo que sí que é certo que na privada eu creo que cada vez témolo máis claro, pero que na administración pública todavía parece un pouco como que non afecta, non? Pero sí que é certo que temos unha serie de responsabilidades cada vez que establecemos unha relación con un terceiro que son de diferente tipo. Temos responsabilidade solidaria en materia laboral, tanto nas débedas que contraeu ese contratista ata 3 anos atrás, cuidado, que non estamos falando solamente do obxecto do contrato, sino que se contratamos, o sea, exemplo práctico, que pasa se eu contrato o equipo de Tanxugueiras e resulta que esa empresa non paga a Seguridade Social dos traballadores de fai 2 anos atrás? Pois pode vir a Seguridade Social e decirnos, pasouche a ti? Pode vir a Seguridade Social e decirnos, mire, usted contrata a xente e non comproba se realmente cumple co que ten que cumplir, polo tanto, usted vai a pagar a Seguridade Social, a débeda da Seguridade Social que ten esta persoa. Embargan o importe dese contrato que temos e incluso poden obrigarnos a pagar o restante da deuda. Cuidado que non é unha broma, E este caso eu xa o vivín con un privado, non con un público. Pasoume a min. Así que imaginádevos. O sea, que deu, como se demostrou que era unha persoa a que eu contrataba recurrentemente, e que se sabía, había previsibilidade de que se iba a contratar en máis ocasións, tiña unha débeda pola cuota de autónomos e non solamente me mandaron pagar esa débeda, sino que me embargaron unha cantidade en concepto de que sabían que se iba a contratar a esa persoa máis e ya quedamos a pré. Así é a Seguridade Social. Vale. E tamén en materia salarial. É dicir, se esos traballadores que van a facer ese traballo non cobran, a Seguridade Social pode obrigarnos a que nos cumplamos con eses salarios. Vale? É dicir, non é ningunha broma. Por iso é tan importante pedir 2 papelitos. O certificado negativo de ter débedas na Seguridade Social e incluso hai un que se chama haberes, que é un papel conforme o traballador ou a traballadora asina que recibiu o salario de ese traballo feito. O problema é que iso obriga a empresa a pagar por anticipado antes de recibir o diñeiro, pero en moitas ocasións é unha garantía de que todo o mundo está cumprindo coas condicións pactadas. Vale? Por outro lado, temos responsabilidade subsidiaria en materia fiscal, é dicir, que todos aqueles tributos que non pagaran e que repercutiran en traballadores profesionais ou empresarias respecto á obra ou ao servicio que se contratou, tamén somos responsables. E a máis importante, para min, é a solidaria en materia de prevención de riscos laborais, que logo faremos un pequeno repaso de que é iso da coordinación de empresas e cando se ten que dar e demais. Entón, bueno, normalmente agora os concellos, e xa o experimentaríades todos e todas, están acostumados a pedir mándame estos certificados, vale, para asegurarse de que isto non vai a pasar. O que falábamos antes, para contratar a Tanxugueiras, entón, teríamos que facer un negociado sen publicidade, vale? E o resto dos elementos das axentes participantes faríanse con contratos de prestación de servicio, pero fixádevos que rico é el crisol que nos permite articular o que queiramos, porque que realmente
a excusa que normalmente se pon é que é moi pouca cantidade e para eso non merece a pena facer un procedimento. Hai un procedimento que é para importes inferiores a 35.000 euros que se chama procedimento aberto supersimplificado, que xa o di supersimplificado, é superdoado de articular este procedimento e permite que todos e todas accedamos en igualdade de condicións a unha contratación de servicios que pode ser beneficiosa para a nosa empresa nun momento determinado, porque polo menos temos a posibilidade de presentalo. Vale? Que pasa? Que se é unha licitación sin publicidade, pois solamente van a participar os convidados, e o que dicíamos, non? Bueno, pois vamos a presentar 3 presupuestos, xa te encargas ti de mandarmos 3 orzamentos, e pides a 2 compañías que sexan colegas e xa cho dou a ti. Eso é o que pasa realmente, vale? Pero, insisto, existen instrumentos, como pode ser o supersimplificado, que permiten dun xeito moi áxil e rápido sacar un concurso público moi sinxelo e de moi fácil acceso para todas e todos que nos permitan entrar nesa dinámica de contratacións. Que posibles títulos habilitantes, é dicir, que permisos existen para poder facer un concerto? Cando va... Bueno, es que nadie lo sabe, non pode ser. Declaración responsable ou licencia. Incluso hai un que se chama, que non fai falta pedilo, os eventos de escasa entidade. Vale, iso é o que regula a lei de espectáculos. E que diferencia, a grosso modo, hai entre un e outro? Te lo compro. Una. Vale, que máis? O aforo pode ser unha diferencia sustancial para determinar se é unha declaración responsable máis pequeniña, licencia máis grande. Vale? Esa é unha. Recinto, aforo, pero hai outra que é bastante sustancial, que é o tipo de montaxe que fagamos. Se é un montaxe que require a apertura dunha obra, é dicir, se montamos un escenario de ferro que precisa de grúas e demais, eso require licencia sempre. Vale? Se non, se é un camión escenario, o aforo é determinante ata certo punto. Vamos a velo. Aquí están os 3 tipos de permiso que existe para facer os concertos. Que tipo de permiso pensades que precisamos para este concerto de Tanxugueiras? Unha licencia, verdade? Simplemente xa polo feito de que se lembrades o escenario que montan en María Pita é un escenario de construcción. Vale. A declaración responsable de todos os xeitos é o título habilitante por defecto. E vou a meter caña porque senón non chegamos ao final. E o importante que quero que teñades en mente é que a declaración responsable, segundo a lei de espectáculos, de por sí xa é habilitante para poder facer o espectáculo. É dicir, a mera solicitude e a presentación da mínima documentación que se exixe xa habilita para facer o contrato, non a licencia. A licencia sí que ten que ter unha resposta, que a lei marca en 15 días. Que o que pasa? Que cada concello fai o que lle dá a real gana. Vale, e vámoslo a ver agora co Concello da Coruña. Vale. Que é o que soen pedir así a grandes rasgos na declaración responsable? Un seguro de responsabilidade civil que cubra o importe da... Bueno, vai por aforo. O seguro de responsabilidade civil calcúlase polo número de persoas que van a entrar, que poden potencialmente entrar nese espectáculo. E o que máis me pon nerviosa é que piden unha declaración responsable da persoa que se vai a facer responsable da execución do montaxe. A nós e a vos? Nada. Pero que non é nada, é máis que eso. Pero quero dicir, cando nos o facemos temos que poñerlle a alguén ali ao San Benito de que se pasa algo van a ir a por ti. Pero aos concellos non. Non firma ningún técnico, non fai falta que se identifique a ningún responsable, nada. O peor é o porqué, vale, que o vamos a ver agora. Bueno, se a montaxe é máis complicada, vanse engadindo requisitos, como, por exemplo, o marcado cedo material ou calqueira outra normativa que sexa intrínseca á realización do concerto, vale? O que vos dicía, que
unha declaración responsable presentada en tempo, forma correcto xa habilita para a realización do resultado. Isto é o que aparece como requisitos para unha declaración responsable no Concello da Coruña. Vale? Por suposto, hai que pagar unhas tasas, pero de lo que dice la lei, nada. Vale? Temos que presentar a solicitude específica, os planos coa situación e o emplazamento que pode ser normal, o plano de ocupación da vía pública solicitada debidamente superficiado, o proxecto técnico redactado e firmado por un técnico competente, que xa non vale calquera, ten que ser un técnico competente, que tampouco a lei especifica quen é técnico ou técnica competente, que ese é un problema moi grande, vale? Pode ser un arquitecto, pode ser un enxeñeiro, pode ser un produtor audiovisual ou pode ser, non sei, un xestor cultural que non ten título e entonces ya peor todavía. Documentación particular, que pide en concreto o Concello de Coruña para isto? Bueno, pues cuando proceda la requerida en el anexo 6 de la Ordenanza Municipal de Protección contra Incendios justificativa, algo xa que é concreto e específico deste Concello. Que o que quere dicir é que cada vez que organicemos un concerto nun concello, nós, porque les dalle igual, temos que estudiar especificamente cal é a ordenanza municipal que regula os incendios, etcétera, etcétera. Vale? Nada, outra vez o tal, a responsabilidade non piden solamente a responsabilidade técnica do montaxe da instalación, sino que tamén piden a responsabilidade técnica da execución do proxecto. E aquí sí, las altas e las obligaciones tributarias, as tasas, a póliza de seguro de responsabilidade civil e o justificante de pago e o marcado C do material que sexa. Pero fixadevos, a min o que me fai moita gracia é que eles sí que exixen, cando ti metes a documentación, que responda, o sea, que tens que ter unha resposta para poder facer o evento, vale? Pero, sin embargo, eles piden que teñas a póliza do seguro de responsabilidade civil e o justificante de pago. No noso caso, se estamos pensando na posibilidade de facer un concerto e vamos a executalo, pero dependemos dun permiso, temos que pagar un seguro de responsabilidade civil para que logo non lo deneguen e que nos quedemos sin concerto e sin o diñeiro do seguro de responsabilidade civil. Eles non. Non, sí. Vale. A licenza, entón, vamos a entrar nestes, hai unha serie, non entramos na diferencia entre establecementos e espazos abertos ao público, pero o máis importante son os dous tips que dimos antes, vale? Segundo aforo vai a ser licencia, segundo tipo de montaxe vai a ser licencia. Isto, obviamente, require unha serie de documentación moitísimo máis complexa de artellar, que non é a dunha declaración responsable. Pero tamén nos van a pedir que acreditemos a persoa responsable da montaxe, a persoa responsable da execución do proxecto, etc. E esta sí que a lei marca como que ten a Administración 15 días para respondernos. Prazo que tampouco nunca se cumpre, pero a lei marca un prazo de 15 días e se non hai resposta, enténdese estimada por silencio administrativo. Cando a maior parte dos concellos especifican que a non resposta é entendida como denegada. Vale? O sea, xa hai dificultade entre a lei do marco xeral e as leis, as ordenanzas, perdón, dos distintos concellos. E aquí é onde está o noso concerto, nesa licencia. Fixádevos, quero que lexades, se o ledes, requisitos, el segundo párrafo. Que di o Concello da Coruña? Los espectáculos públicos o actividades recreativas que se desarrollen en establecimientos públicos con una tasa de ocupación superior a 500 personas o que presenten una especial situación de riesgo de conformidad con lo dispuesto en la normativa técnica de vigor requerirán un plan de autoprotección. Sabedes o que é un plan de autoprotección? Cando traballamos nun espectáculo, o mínimo que deberíamos de ter por lei é un plan de seguridade. Eso está marcado pola Lei de Riscos Laborais e é algo, un documento moi sinxelo que pode
facer calquera persoa onde se contemplen cales son as vías de evacuación e cales son os mínimos medios que temos que ter en conta en caso de que suceda unha emerxencia. Pero un plan de autoprotección ten que ser feito por un técnico competente, que tampouco sabemos neste caso, porque tampouco se estipula na lei quen é un técnico competente, pero normalmente soe ser un enxeñeiro ou un arquitecto que establece, e xa falamos dun plan, dun estudio do recinto, dos posibles riscos que se poidan dar nese recinto. Por exemplo, neste que estamos a falar, poderíamos establecer como un risco a dificultade do desaloxo da xente debido ao estreitamento das portas. Bueno, detectamos o problema. Cal é a solución? Bueno, pois no caso de que haxa unha circunstancia para desaloxar, o que sexa, bla, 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 bla. Pero un plan de autoprotección xa é desenvolver unha serie de problemáticas e de solucións a esas problemáticas moi complexas. Vos sabedes a lei de plan de autoprotección de Galicia cando exixe que exista un plan de autoprotección? No. Espera, está aquí. Estaba aquí, xúrovolo. No, pois non está. Bueno, dígovolo eu. En carpas tan usadas en nuestra terriña, por riba das 2.500 persoas é obrigatorio ter un plan de autoprotección, vale? Porque se considera un recinto pechado. En recintos pechados, por riba das 2.000 persoas, sempre cando as salidas de evacuación non teñan máis de 27 metros de altura. E en recintos abertos, es dicir, nunha verbena, por riba das 20.000 persoas é cando é obligatorio ter un plan de autoprotección. Pero o Concello da Coruña, por ordenanza municipal, contravindo todo tipo de lei, tanto a de espectáculos como a lei de plans de autoprotección, que é unha lei propia que temos tamén de competencia autonómica, di que por riba das 500 persoas. Vos credes que un concerto para 500 persoas pode presentar algún tipo de dificultade específica? Non. Pois hai que facelo, vale? Se non, xa vos digo que non vos dan o permiso, porque aparte volvemos á mesma de sempre. Hai que presentar toda esta documentación para que concedan a licencia, vale? Se non, non temos a licencia. Isto, o seguro de responsabilidade civil, que segundo a lei de espectáculos, no caso das licencias vale con presentar unha proposta, é dicir, unha intencionalidade, porque se non nos conceden a licencia, o mesmo que decíamos antes, se non nos conceden a licencia non vamos a ter ese seguro para nada. E aparte que para unha licencia con aforo superior, o importe é moi superior ao dunha declaración responsable. Bueno, pois o Concello de Coruña tamén, o sea, nós teríamos que prepararlles o plan de autoprotección, todos eses documentos e informes, proxecto técnico, un plan de emerxencia igualmente que pode ir incluído dentro do plan de autoprotección, os seguros, identificar o responsable técnico, o responsable da execución do proxecto, sin saber se vamos a poder facer o concerto ou non. Vale? Que ten que presentar a administración? Nada. Bueno, aquí sí que ven a diferencia entre declaracións responsables e licencias, se require PAU, se non require... Sempre que requira un PAU, sempre ten que ser unha licencia. É dicir, no Concello da Coruña, aínda que fagamos un concerto superíntimo de Tanxugueiras solo para 500 persoas, teríamos que tramitar unha licencia porque está sometido a un PAU. E, insisto, contravén totalmente a normativa autonómica da Lei de Espectáculos que di, pois o que vos dicía antes, non? Os tramos para establecer un PAU. Nada, isto non lo saltamos, porque quero chegar aquí. Que ten que ter a administración pública, o que decíamos, para facer este concerto de Tanxugueiras? Ten que ter unha declaración responsable, unha licencia? Non. Porque non se van a dar permiso a ellos mismos. Pero non, porque la lei di que exime os concellos de pedirse a sí mesmos declaración responsable de licencia municipal ou de autorización autonómica, porque non entramos nunha cuestión moi brevemente. Cando un evento se realiza en varios concellos, que a veces pasa, sobre todo cando son de tipo deportivo, a licencia non lle corresponde aos concellos, sino que lle corresponde á Xunta, que pedir a licencia á Xunta, vale? Non é ir concello a concello, porque a carreira pasa por Meis, Meaño e Cambados, bueno, eu tiro pa terra, vale? Por Meis, Meaño e Cambados, non hai que pedirlle autorización a Meis, a Meaño e a Cambados, non hai que pedirlle autorización á Xunta, un só
licencia, vale? Pero a pesar de que a mesma lei clarifica no seu artículo 41 bis que esta exención concédese sempre xuicio do cumprimento dos requisitos aplicáveis, é dicir, si nós temos que ter un responsable de execución técnica, eles teñen que ter un responsable de execución técnica. Si nós temos que ter un seguro de responsabilidade civil axeitado, vos tamén. E non se cumple nunca. É totalmente imposible atopar nun concello todas as figuras que nós temos que presentar para facer un concerto das características que estamos falando, por exemplo, das Tanxugueiras. E falo, ademais, por experiencia propia este ano co Concello da Coruña, co concerto de Heredeiros. Non había absolutamente nada do que se nos pediría a nós se facemos este concerto con Tanxugueiras ali. Nada, porque ademais hai outras cousas que tamén regula a lei e é que, aínda que o recinto non sexa da administración pública, tamén lles exime de ter ese permiso para ocupar ese terreo. Supónse que se o Concello fai un concerto na miña finca, eu din permiso. Nós non, nós temos que ter o permiso por escrito do titular do terreo, ben sexa o Concello ou un particular, para poder facer ese concerto, que normalmente preséntase nesa solicitude de licencia. A administración pública non. Sí, espera, un segundo. Sí, ti primeiro, perdona. Mira, houve un caso, Chelo igual o coñece, houve un caso cos traballadores, falo de relacións laborais con administracións públicas. Non houve un caso bastante sonado no Concello de Lugo respecto dos traballadores do Matadeiro? Que había unha subcontrata, bueno, te lo cuento yo, que sí que me lo sé. Había unha subcontrata que tiña o personal traballando ali e resulta que cando foron disolveuse a concesión, cando foron a reclamar o paro non tiñan nada, porque non estaban contratados. E o xuíz fixo que fose o Concello de Lugo porque considera efectivamente responsable civil subsidiario, porque considerou que a súa obriga é controlar que as contratacións estén facendo correctamente. Que pasa, nun caso do Marisquiño? No caso do Marisquiño foron a polo Concello de Vigo, non quedou ningún afectado sin recibir a indemnización. Que logo, cando o xuicio declare quen é o verdadeiro culpable, xa se apaña, pero o primeiro que fai o xuiz é resolver o conflicto co particular. O sea, que pode pasar? Efectivamente, que acaben inculpados. Que responsabilidade pode ter un técnico? Depende de como este articulado o procedemento. É que depende. Eu teño solicitado un montón de declaracións responsables e de licencias que veñen asinados por persoas que non teñen competencia para asinar unha licencia, por exemplo. Entón, que responsabilidade ten? Bueno, xa o decidirán eles, entende? Xa alguén explicará porque en vez de asinalo o arquitecto municipal o asinou o técnico de cultura. Pero realmente esa persoa ten competencia, pois o mellor non a ten. Que vas a decir ti, Teresa? O tema dos permisos, non? Decías para pedir permiso nun terreo. Nunha ocupación. Se é municipal, xa non necesitas, pero se non é municipal, sí que necesitas o permiso do... Pero ti non tes que telo por escrito. A lei non cho pide por escrito. A nós sí. Nós temos que presentar un papel conforme o titular ou nos renta ou nos cede o uso dese chan. A lei non me pide por escrito. Eu sempre E tive se é dúbida. voso tamén, temos que ir a xunto de vos e dicirvos, mira, vamos a facer un concerto, aquí me das permiso. Eu sempre tive na dúbida porque, lendo a lei, no caso de organizar espectáculos públicos con motivo de festas ou verbenas populares. En principio, en todos os outros preceptos, Sí, pero mira, non sería. Escoita. O sea, non estaríamos eximidos, o problema é eso, que nos doucha pedimos razón. permiso a nos mesmos. Pero, doucha razón, pero, precisamente, esta cláusula, que son de 300.000 euros de capital asegurado no seguro de responsabilidade civil que se lle pide aos concellos, solamente é tamén para festas populares e verbenas. E é o que empregan e destinan todos os concellos para calqueira tipo de concerto. Eu teño máis.
Bueno, ti tes máis, pero tes un seguro xeral, non, Sí, non é unha certo, cobertura sí, é específica. certo. Claro, pero que eso é outra cousa que lle insisto Sí. moito á administración pública. Obviamente teñen un seguro de máis de 300.000 euros os concellos, só lo fastidiaría, porque eso témolo... Claro, pero que inclúe Pero hai con que ver, cobertura específica. pero hai que ver que inclúe e como inclúe. Cuidado coas coberturas, porque eu, precisamente, traballando con o Concello de Cambados, limos as coberturas e o propio concelleiro dixo, ui, isto non nos vale, verdad? Non. Era para concertos pequenos, específicos, pero non valían ni para unhas festas, nin para determinado volume de xente, vale? Que isto, e con isto xa deixo 5 minutos para que preguntedes o que queirades, nós, os promotores privados, temos que pagar os seguros de responsabilidade civil en base ao aforo que, insisto, potencialmente metamos, non é que teñamos que metelo. E ollo con pasarse 100 personas do declarado no seguro da responsabilidade civil e que pase algo, porque se caixenos o pelo. Vale? E o último xa rapidamente é que teñades en conta que cada vez que participan máis de unha empresa, é dicir, dúas, dentro dun mesmo evento, ten que haber unha coordinación de actividades empresariais. Moitas veces externalízase e hai empresas que ofrecen estes servicios, pero simplemente é poñer nun mapa todos os riscos que poden correr as traballadoras e os traballadores polo mero feito de traballar todos xuntos e cales son as medidas a ter en conta e cales son as solucións a aplicar no caso de que haxa un accidente. Nós temos que facelo, porque sempre se nos exixe. A administración pública non o fai jamás en la vida. O único concello que coñezo que o fixo algunha vez foi o Concello da Coruña, que o fixo un par de anos e logo dixo, isto non vale para nada, es gastar el dinero. Vale? Entón, bueno, simplemente quería que tiverades un mapa da diferencia tan abismal que hai e da competencia tan abismal que nos fai en moitas ocasións a administración privada, porque non falamos en ningún caso de que, ademais, isto temos que rentabilizarlo. Imaginádevos si temos que ir á entrada a este concerto. Dios mío, o sea, si arriscamos a venta de entradas, todo ese merecumbé que resolvimos aí, non? Todo bien. Tedes algunha preguntiña que querades facer ou algunha opinión ou algo? Sí, eu quería varias cousas. Bueno, a verdad, felicidades, Patricia. Eu creo que teño boa voz. Non fai falta que colla o micro, pero bueno, felicidades por todo o que acabas de decir. A min faríame falta toda a tarde, porque cada cousa que dixestes necesitaría matizala. Pero como eu estou da parte da administración, gustaríame deixarche aí dúas preguntas, por si eres capaz de contestarme. A primeira é, cando preparades un evento privado, me refiero, non contrata a administración, os contrata fulanito Pérez. Ou nos mesmos. Ou nos, me dame igual. Sí. O sea, unha entidade privada. Vos, cando ofrecedes ese concierto, evento, non lle ofrecedes o mismo a unha empresa privada que a administración pública. Con ofrecer me refiero a todas as condicións que van co concierto ou evento que se fai. Esa é unha pregunta que lanzo, non é que eu estou dudando. Pero cando te refires a condicións, dis do que se pide para a contratación dun grupo. Efectivamente, Vale. todo o que envolve ese evento. Cando vos ides á privada, detallades hasta o último minuto. Sí. Cando ides á empresa pública, á administración pública, creo que o detalle non é o mismo. Eso sería a primeira cousa que me gustaría que me contestaras. Contesto. Canto tarda en pagar o Concello de Boiro? Tarda bastante. Bueno, respostada. Non creo. Sí, porque eu, se fago un contrato con esa señora, eu lle vou decir que nun mes ou en 15 días me ten que pagar e se non meto no xuzgado. Non E estou de ao acordo. Concello non se pode meter E no vouche dicir por xuzgado. qué. Porque non todos os eventos se tardan en cobrar o mismo. Desde E hai logo un que non, María. RC, ao mellor faz un RC e resulta que cobra, vamos a poñer, a un mes e medio. E ti, cando me viñestes a presentar o evento, presentástesmo dunha maneira. E resulta que cando vas preparando ese evento, se van alargando as necesidades... Incrementando os costes, é o que te refires. Eso é o que falo eu, eso é o que vivín eu. E a segunda pregunta, que me pos moi ben, é as tanxungueiras, puxestes hoxe aquí de exemplo. Sí. As tanxungueiras agora son famosas, alegrámonos todo moito, pero cando non o eran os requisitos que tiñan cando elas viñan a ofrecerse a un concello, eran uns, verdad? Non había necesidade de tanto requisito que hoxe puxestes aí. Pero ahora sí.
Non, pero Entón, estes requisitos é igual para tanxugueiras pequenas que para tanxugueiras grandes. O único que cambia é a capacidade de eu só lo convocatoria que teña o os grupo. requisitos son os mismos, Sí. pero o ofrecemento que fai o grupo, a empresa privada, a produtora, ou como queiras chamar, en aquel momento eran as tanxungueiras, elas mismas, porque nós estuvemos aquí no 2019, e te aseguro que nada deso se ofrecía. Pero ahora que son tanxungueiras, son coñecidas, a administración ten que cubrir todo eso que ti dis. María, pero que isto hai que cubrilo igual. Eu que quero que entendas é que o mellor antes tanxugueiras requería unha declaración responsable. E entón era todo moito máis sinxelo, porque valía moito menos requisito do que a lei pide. Eu non falo dos requisitos do grupo, O grupo, obviamente, isto é oferta e demanda, e igual que les teñan, como dicía o meu avó, que é mi refrán preferido de la vida, ante el vicio de pedir está la virtud de no dar. Quero dicir, un grupo pide o que considera que ten que cobrar. Eu non falo de económicamente. Pois a lei Non falo económicamente. Pero é que a lei falo vai das necesidades, pero de porque todo o que ten maior- envolve o concierto. Cando ti, porque todos o sabemos e todos, bueno, traballamos de alguna maneira ca administración, ti moitas veces cando vas a ofrecer un produto, esperas ou pides á administración unha cousa. Pero depende na situación na que ti te encontres. E poño o exemplo de Tanxungueiras, que eu non teño nada en contra delas, e ojalá teñan moitísimos esos toda a súa vida. Pero cando xa tes un certo recoñecemento, ti xa exiges outra cousa. Xa non pides o mismo, nin esperas o mismo da administración. Pides máis. Sin embargo, a contratación desde dentro da administración é a mesma. Tanto Tanxungueiras no 19... Non é a mesma, non, Sí, porque sí, sí. as tanxugueiras do 2019 non che iban a meter 20.000 personas, e as tanxugueiras do 2022 métenche 20.000 personas. Entón, pasas de ter que cumplir cos requisitos dunha declaración responsable a cumplir cos requisitos da Unha cousa licencia. é que Tes non que as facer... metes, outra cousa é que ti teñas aforo para o que queiras, porque no 2019 Pero non que había aforo. María, as Podían metes. ir, o que pasa que non levaban detrás esa xente. Non é que o Concello diga o aforo é para 5.000 porque as tanxungueiras non eran tan famosas e agora que son famosas o aforo son 20.000. Pero ti sabes que se pos un aforo para 20.000 vas a meter a 20.000 personas con tanxugueiras. Ahora mismo sí, que evidentemente. Bueno, pero que elas non marcan eso marca a lei. A lei di, por poñer un exemplo, neste caso, ou se elas che piden que era un escenario de layer con cuberta, etcétera, etcétera. Elas piden, pero é que non é o grupo o que pide que sexa unha licencia, é a lei a que che di que se tes que montar ese escenario tes que ter unha licencia. Que os requisitos sexan diferentes é normal, porque o grupo creceu e porque a banda, bueno, ten un poder de convocatoria que eu creo que é innegable. Non sei que opinades os demais, pero é que non é o grupo que está pedindo eses requisitos, é que o grupo ten unhas exigencias que inmediatamente exixen unha serie de requisitos que pasan de ser unha declaración responsable a unha licencia. Pero non vou aí, sino vou ao ofrecemento que se fai na administración. Pero que ofrezan? É que non É dicir, igual non estou cando ti entendendo, ves, María. cando ti non eres tan recoñecido e vas a venderte, por decirlo así, máis claramente, a un concello, ti xa non esperas tantos requisitos que ti pos aí. Evidentemente, despois, como sabes que vai a ter unha repercusión e que che vai a supoñer moito máis, xa pides eses requisitos porque tes que cumplir certas circunstancias, como o aforo ou certas cousas. Pero eu me refiero á parte da administración. A administración, para min, non cambiou nada do 2019 ao 2022. Eu a responsabilidade tería que tela, a licencia tería que tela, tería que ter moitas cousas. Outra cousa é que o tamaño me fixera ter esa licencia para ese aforo ou para outro aforo, pero realmente o que é esencial a administración non lle cambiou. Xa, pero eso hai... Eso é o que quería eu poñer encima da mesa. Sí, totalmente de acordo, pero hai unha lei de plans de autoprotección que ademais está feita non especificamente para os concertos, que está feita para edificios, para mataderos ou para discotecas ou para calqueira tipo de edificio, que é a que marca por aforo unhas necesidades ou outras. Eu entendo por onde vas, pero que non é culpa realmente da empresa privada, é culpa de que hai que adaptar as exixencias da empresa privada á realidade da lei de espectáculos. Non temos tempo para máis, eu quedarei logo un ratiño, se tedes calquera tipo de dúbida xa sabedes. Vale, gracias por todo.